No pleno do 9 de febreiro, o Goberno aprobou a nova Ordenanza Xeral de Xestión e Recaudación do Concello do Grove. Aproveitando que se trataba este asunto, dende Esquerda Unida, puxemos en riba da mesa a proposta que levamos facendo dende hai 5 ou 6 anos e que ofrece melloras á veciñanza. O que propoñemos é posibilitar que calquera veciño ou veciña poida agrupar os seus impostos, os seus tributos anuais, IBI, IBE, circulación, VAOS, lixo, auga, saneamento, depuración, e logo poder pagalo en pequenas cuotas mensuais, trimestrais ou semestrais. Unha opción que beneficia tanto a veciñanza como ao propio concello. A veciñanza ofrécelle unha mellor flexibilidade no pago, sen ter que estar a pedir que se fraccione cada imposto e que lle concedan. E, aparte, un maior control do gasto. 10, 15, 20, 30 euros mensuais é máis cómodo de pagar que grandes cantidades nos meses que marca o calendario fiscal. E para o Concello tamén ofrece melloras. Unha, non habría tanta morosidade, xa que a veciñanza podría pagar moito mellor, e outra, ofrecería liquidez nas arcas municipais. Terían cartos todos os meses e non só nos meses que marca o calendario fiscal. A pesar diso, de que a proposta gustaba ao Goberno, había unha problemática, que era que o programa estaba obsoleto. Ese programa, tal como dixo o alcalde no pleno, foi actualizado, pero non para ofrecer esta mellora. Durante o debate, o alcalde minteu. Dixo que esta ordenanza xa ofrecía en boa parte o que nos propoñíamos. Esta ordenanza permite boa parte do que Esquerda Unida está trasladando, é dicir, agora os veciños van a poder solicitar, desde que se aprobe esta ordenanza fiscal, seguramente este exercicio non, pero a partir do ano que ven, no mes de febreiro van a poder pedir o fraccionamento do IBI que, por exemplo, se cobre en outubro. Sempre cando se xenere ese fraccionamento no mismo exercicio non vai a supor cobro de intereses. Por lo tanto, xa estamos levando adiante esa proposta que fan. Claro, falame de... Mentira, o fraccionamento só poderán realizar as veciñas e veciños que teñen que poidan acreditar dificultades económicas, polo que non todo o mundo ten dereito a esta opción. Ademais, o fraccionamento hai que solicitarlo durante o período voluntario das cuotas. Isto quere dicir que no exemplo que puxo o alcalde, por exemplo, o IBI, é mentira que se poida realizar ese fraccionamento en febreiro. O que hai que facelo entre o 2 de agosto e o 2 de novembro, que é cando é o período voluntario de pago. Ademais, hai que realizar unha solicitude para cada imposto, co cal dificulta moito máis a opción. Esta ordenanza o que fai é agrupar o que din xa as ordenanzas individuais de cada taxa. É unha única ventaxa, que é que non vai xerar intereses se se paga no mesmo ano. Isto está ben para algunhas cotas, ou algunhas tasas, pero non para todas. No caso do IBI, lixo, auga, saneamento, depuración, que se paga a final de ano, o máis normal é que o fraccionamento trasvase o ano vixente, o que vai a xerar intereses. Por lo cal, esta ordenanza non ofrece nada do que nós estamos propoñendo, que é o mesmo que está facendo Vila García dende este ano. Ali, calquera veciño pode agrupar as súas tasas e pagalas en cómodas cuotas durante 11 meses. O único requisito que teñen é que a tasa mínima ten que ser de 100 euros e a cuota mínima mensual de 15 euros. Por lo cal, esta ordenanza non está cumplindo ese obxectivo. En definitiva, o que nos pedimos é que calquera veciño e veciño, independentemente da condición económica que ten, poida facer ese pago mensual flexibilizado. E o único que fai falta é vontade política. Este goberno non ten.